contra el rival y contra el campo, porque la primera parte sobre todo estabas un pouco horrible, que estabas por la parte que peor estaba. Sí, a verdade é que sí, a verdade é que eu penso que a auga fastidiounos un pouco o terreo de xogo, que estas últimas xornadas estaba a estar bastante ben, pero bueno, a verdade é que o equipo supo xogar cas condicións e moi orgulloso do que fixemos hoxe. 4-0, dependedes de vos para metervos nese playoff que podería descertificar a semana que ven. Como se ve iso dentro do vestiario? Pois a verdade é que é un soño pero que non é casualidade, non? Partidos como os de hoxe demostra que somos un equipo moi sólido, estamos moi ben traballados, todos os días tomámoslo ao 100%, non descansamos un só día e ao final tanto traballo ten os seus frutos e eu penso que estamos demostrando cada fin de semana. Como describirías esa xogada do terceiro gol, que, bueno, o gol non é de teu, é de Yelko, pero esa xogada casi maradoniana, como a describirías? Pois moi sinxelo, a verdade é que Pino ten unha cabeza de 10, para entender o fútbol é un tío espectacular, estáme todos os días entrenando, cando chega a línea de fondo que ya pase atrás, e chega a línea de fondo, pase ya atrás, ele fixo o resto, a verdade é que regalou unha asistencia, así dá gusto, non? Ahora que outros vestuarios de élite andan a piñas, ver como equipo es una piña justo cuando marca un gol de un compañero de los que no juega, habla mucho de los anos de vestuario. Sí, fala moito de como somos nós, de como é o míster con todos, cos que xogan máis, cos que xogan menos, tenos a todos enchufados, a verdade é que alégrome moitísimo por, neste caso, Expo, pero todos os Ales que está entrando pouco a pouco, todos os que están tendo menos protagonismo, ao final aportan moitísimo no día a día, e nada, alegreime quizás máis que metese el que metera eu, non? Por todo o que fai no día a día e ao final é o premio, non? Y ahora Tenerife, primera, hablaba el míster del factor cancha para, por si acaso no se acierta en el partido contra el Hierro, pero primera bola de partido o bola de playoff. Sí, a verdade, nada, vamos a ir como hoxe, como o fin de semana pasado, vamos a ir a ganar, ao final canto máis puntos fagamos mellor e con mellores sensacións chegaremos ao suposto playoff e nada, vamos a ir a ganar, por suposto. A vosotros.